que analizaron tanto desde un punto de vista antropolóxico como biomédico. Pola tarde quixemos traer a persoas que están experimentando, nunca mellor dito, en primeira persoa, pois este tema, o que experimentaron este tema que hoxe nos reúne aquí. Pero quixemos falar nesta mesa da tarde un pouco da menopausa desde unha perspectiva laboral, é dicir, como afecta as mulleres que están en activos e se de repente se aparecen invisibilizadas a partir dos anos 50. Quixemos unir non só a menopausa, senón tamén un pouco a cuestión da idade, e quixemos tamén ver canto pode ter esta menopausa, tan como falábamos pola mañán, tan demonizada, canto pode ter como de musa, de obxeto tamén de creación, como se pode utilizar a creación para abordar, para analizar, para exorcizar todos eses medos que tamén decía pola mañán Lupe, a antropóloga, esa medopausia que nos entra cando empezamos eso, coa menopausa. Temos a tres persoas que eu creo que non necesitan moita presentación. De feito, se teño que ler os tres folios, xa non de currículum, sino de obras de teatro, películas, series nas que fixo Belén, eran 2 folios só de liña, cada liña era unha intervención. Bueno, fantástico. Non o vou facer, como decía Inma, temos aí Wikipedia ou Googlepedia que nos pode contar, pero sí quería brevemente contarvos por que están elas aquí. Primeiro a meu carón, que se leva moitos anos estando ao meu carón, a verdade, e eu agradezo moito esta xornada que nos volva a xuntar, está Tareixa Navaza, que eu creo que é un referente para todas as mulleres galegas que nos dedicamos ao xornalismo, sen dúbida. Para as que xa éramos mozas, cando cambiamos de século, pois ela era o rostro, ela e Cecilia eran o rostro que nos acompañaba cando a hora de comer, cantando as novas do que aquel momento era o canle que había, que era a Televisión Española. Ela facía desde Televisión Española en Galicia, como sabedes. E logo, malia ese papel, digamos, protagonista, malia que era unha persoa moi recoñecida, non mirou cara a outro lado e, como sabedes, implicouse en moitísimas cuestións, en moitísimas causas xustas, a reconversión industrial, e tivo unha maravillosa, como xornalista de raza que tivo unha maravillosa transmisión dos restos de Castelao a Bonaval, o que lle supuxo todo ese compromiso, pois a atrocidade, ser invisible non por idade, senón por compromiso. Pensamos en traela neste grupo que creamos estas xornadas porque recordábamos aquela cousa que ela contou na súa biografía, que dicía que un día, sendo moito máis nova do que somos agora, que creo que calquera das persoas que estamos aquí, chegou un día un señor que lle dixo: "Voute cambiar por unha rapaza en minisalla", esa invisibilidade, pois xa esa maneira de que a imaxe co paso dos anos muda de cara a ter recoñecemento social, pois xa estaba aí. Entón, ser unhas cousas que queremos analizar como o paso do tempo afecta ás profesións que teñen máis imaxe pública. Iso tamén sabe moitísimo Belén pola súa faceta de audiovisual, e como sabedes, pois Belén Constela, cando Tareixa facía ese telexornal que eu era nena, ainda non había Televisión de Galicia, pero asiña chegou, e creo que Belén, pois a recordaredes en moitísimos papéis, en series, en películas, Pazo de Familia, Pratos Combinados, en series tamén da Televisión Española, como Isabel, Guante Blanco, Amares para sempre, en Televisión Española ou en outras canles, Hospital Central, e agora recentemente estivo na primeira tempada de Rapa, se non me equivoco. Tamén fixo moitísimo teatro. Esa faceta de teatro é a que, entre outras moitas cousas, a que trae a esta mesa, porque precisamente é un exemplo clarísimo de como a menopausa se pode converter en obxeto de creación artística, porque está agora, dende logo está ensaiando, pero está ensaiando literalmente, porque hai unha hora estaba facendo a obra Terceiro Acto, onde precisamente actrices e actores que xa chegaron a unha idade reflexionan sobre esa invisibilidade que de repente parece que chega co paso dos anos. E queríamos tamén preguntarnos se a cuestión é menor, non é tan importante cando a produción cultural non ten esa visibilidade, cando é, por exemplo, literatura. Claro, había moitas escritoras, hai moitas escritoras galegas que poderíamos estar nunha mesa sobre menopausa, pero cando preparábamos estas xornadas coincidíamos en que había moi pouca bibliografía
sobre esta temática. E xa se nos poñíamos no país, a bibliografía en galego, pois xa case ninguna. E resulta que unha da pouca bibliografía que había era da nosa compañeira do CEDIF, querida Xina Vega, que xa fixo aquel Ninguén dorme, non? Que Ninguén dorme, no que falaba, entre outras cuestións, entre outras cousas a analizar que dan un pouco de arrepío, falaba xa un pouco das cousas que non se queren falar, falaba xa un pouco da menopausia. E, ademais, ten este libro recente, O teu perfil na miña sombra, que eu recomendo moitísimo porque é delicioso, que aborda outra cousa que saliu pola mañán tamén sobre a mesa, que é como esa idade da menopausa coincide coa idade en que as mulleres afrontan, as que teñen crianzas, o síndrome ese do niño baleiro, non? Coincide xa un pouco todo o tsunami que supón a menopausa con ese tema de que as crianzas voan e o que eso significa. Analiza de maneira, bueno, poética e maravillosa. Pero eu quería, antes de darlle esa palabra, quería rematar esta pequena introdución lendo precisamente un fragmento de Xina que o vai explicar moito mellor que a min, non? Di así neste libro: e aínda así, por máis que o frío da vellez comece a prenderme nos artellos, por máis que deixen de interesarme como antes me interesaban os espellos, por máis que me sorprenda a miña invisibilidade acabada de estrear, resístome a ser unha muller diluída, unha muller borrada, resístome a deixar de bailar no teatro do mundo, eu, que aínda estou viva. Xina, non sei se queres empezar ti falando desta invisibilidade. Realmente, decir, agora antes estábamos falando, bueno, estou emocionada por estar diante destas referentes, decir, compartindo espazo con Teresa, que efectivamente era esa presencia en todas as casas de cando éramos pequenas, e contigo, Belén, que xa máis ou menos non nos llevamos tanto tempo, entón, realmente, decir, eu medrei véndote na pantalla e no teatro. Bueno, aparte de darvos moitas grazas da posibilidade de compartir o sitio para pensar, que creo que é moi importante, non? Temos a sensación de que este grupo de menopausa, decir, que un tema inédito, que manda truco. Como pode ser que teñamos a sensación de originalidade ou de estar entrando en terreo ignoto, non? Con algo tan presente e que tanta pegada deixa nas nosas vidas, non? Realmente é un fenómeno de limiar. Realmente é un punto, é unha inflexión biolóxica e biográfica fundamental. Non hai prácticamente rexistros. Non hai rexistros de ficción, por exemplo. Non hai personaxes prácticamente. Se vedes realmente, as personaxes de mulleres maiores son tratadas ben ridiculizadas ou ben tratadas non como individuos, sino como estereotipos, como representantes dun grupo, dunha maneira de estar, como un tipo, non como un personaxe real, dicir, con carne e oso. Iso aínda está pasando agora. Eu hai pouco e chama a atención o medo que aínda suscita a palabra menopausa. Antes falábamos como era a palabra Medopausa. A min chama a atención e eu entendín que a xeración nova estaba perdendo ese medo, porque de algún xeito xa conquistamos para a visibilización a regra. Se vedes realmente a regra empeza a ser o falar en termos crus, concretos, das nosas regras, visibilizámolas sen maiores problemas. De feito, por exemplo, non sei se reparastes no cambio do líquido que hai en riba das compresas nos anuncios. Xa non é azul, non? Ata aí nada, ese líquido era azul. Agora é un líquido vermello que se aplica. Iso é un indicativo moi grande de que realmente esa batalla está gañada. E eu entendín que se esa batalla estaba gañada, a outra tamén estaría, non? A regra e a ausencia dela, non? Pois que son correlativos. Decataste de que non exactamente. Eu recordo, este verán, estaba nun congreso de filólogas, de humanistas, en
en Braga, aquí, dicir, con moitas... E estaba charlando na pausa café con as profesoras da Universidade Autónoma de México. Unhas rapazas de 30 anos, 30 longos, pero 30, ao fin e ao cabo. E se me ocorreu deslizar a palabra menopausa. A reacción foi, pero de pánico. Dixo, casi dicir, esconxurando, ui, esa palabra. 2024. Diso non se fala. Diso non se fala. Por que? Porque asociamos a morte. E aínda está moi relacionada. De algún xeito temos que resemantizar esa palabra. Está demasiado próxima ao final, ao remate. E non temos cualidades positivas que engadir. É absolutamente necesario que desde o feminismo reivindiquemos outra narrativa das mulleres maiores e que teñamos tamén modelos atractivos nos que proxectarnos, porque apenas si temos modelos atractivos. E pensade o que está pasando agora mesmo, por exemplo, co fenómeno da literatura, por exemplo, que é o ámbito no que me movo. Logo falades vos dos vosos campos. Por exemplo, no noso campo, eu recordo que cando era pequena, mamen e máis eu, recordas que as escritoras eran maiores, non? Carmen Martín Gaite, por exemplo, non? Ana María Matute, Josefina Aldecoa, Rosa Regás. Cando eu era nova, realmente as mulleres que conseguían unha posición de prestixio consolidada no mundo das letras eran mulleres xa dunha idade e con unha historia moi potente detrás. Que pasa agora? Podemos citar algunha muller prevalente, idosa, no ámbito literario actual? Non me sae, non? Co cal, hai unha visibilización da muller que pasa, sobre todo, por unha hiperinflación do novo. Se ten que ser novo, non? Novo é atractivo en termos de imaxe. Atractivos de termos de imaxe pode ser gorda, pero gorda que tenga rollito, non? Unha gorda que podas vender unha historia contra a gordofobia, pero de guai, non? Quer dicir, que teña unha imaxe atractiva e rendible para mover. Co cal, aí vamos romando contra a literatura, non? Contra a esencia mesma do que nos facemos. Co cal, bueno, isto é unha mesa redonda, vou rematando, logo xa remoto. Pero a idea é que parece que hai moitas voces novas e en realidade o que hai é un concerto moi claro por parte da sociedade poscapitalista en vender un concepto que parece atractivo, pero que realmente está traficado e pervertido. Estamos diante dunha perversión do feminismo. Temos que ser conscientes. E xa está. Belén, supoño que esa cuestión, non, de que se leve o novo, como decía, que a verdade que nunca fixera esa reflexión, non, de que certamente cada vez triunfan máis escritoras máis novas, cando antes era... Supoño que eso, que falábamos, que no tema audiovisual... Sí, sobre non sei se todo no teatro, pero no audiovisual... No teatro é distinto porque bueno, hai personaxes máis interesantes tamén e bueno, dende un escenario podes parecer, aparte de que hai personaxes moito máis interesantes dos que hai no audiovisual, podes parecer, importa menos a idade, non? Bueno, despois importa no espírito que teñas para ensayar, para non sei que todo era aquí, que todo era allá, que te rompes la rodilla, pero sobre todo no audiovisual, e claro que hai unha exaltación exacerbada da xuventude, hai en todos os medios, e claro, en sitios que estamos diante de xa non dunha cámara, sino duns señoros que elixen como tes que ser.
non? E entón, nós temos escoitado, pois, decir, cando vamos a un casting, a unha proba, decir, bueno, primeiro xa, máis de 60, xa a súa imaxe é moño, sin maquillar, para nada, vestida aburridamente. Entón, ti dis, a ver, as mulleres de máis de 60 anos ide á rúa, o sea, non son así. E as mulleres teñen moitas cousas que contar, e moitas historias, máis que joder, temos unha vida vivida moi forte, e entón podes contar un montón de vivencias, de experiencias, que a xente nova contará outras, pero non as nosas. E de repente non podemos nin namorar, nin vivir soas, nin ser independentes, nin ser atractivas, porque outra cousa que te din e comentei xa ti é que moitas veces te din é que esta ten que ser follable. Follable. Eso nos din. Si de repente non és follable, pois entón eres o de sempre. Sempre todos os personaxes ao redor do home, ao redor do personaxe masculino. O foco está no personaxe masculino. Ti, normalmente, digo no audiovisual, e cousas escritas por mulleres tamén, moitas. E que de repente, cando és máis nova, esa moza, de él, despois esa muller de él, despois esa nai de él, o aboa de él, pero nunca te pasan as cousas a ti. As cousas realmente importantes non te pasan a ti. Ti és a consorte. Tes máis de 60 anos, vale, moño e sufres moito, choras moito pola familia, falo de Galicia, sobre todo, tamén pasan outros lados, pero sobre todo en Galicia. Ou, como xa és maior, pois estás amargada. Estás amargada, tes unha mala hostia que te cagas. Porque estás menopáusica. Entón, estás amargada. Esa non é follable, claro. Porque non follas. E claro, de repente... Claro, non se imaginan a unha tipa que ten unha empresa, a unha tipa que, como decía Mela moitas veces, eu quero ser galerista, sabes? Non quero ser a señoriña que vai aí coas canas postas. Canas postas refírome a esa idea, a ese estereotipo de muller galega que va de loito e que xa non é que non nos maquillen, é que nos poñen por aquí rojo, nos poñen a nariz con cousas vermellas. Por favor, te marcan aquí, te marcan... Perdona, eu xa as teño, sabes? Non mas poñas. Pero sí, de repente, bueno, hai moi pouquiño... Pero que a hostia? Porque hai moi pouquiño con unha cousa que se está facendo ahora en Vigo, que estiven ata o último momento na selección, e parecía que todo iba moi ben, fixeron ir 4 veces a Vigo, e despois é que das demasiado moderna. Dice, perdona, demasiado moderna, te enseño en Amares por sempre, que son unha vella con moño, en non sei onde, en Rapa, que tamén son outra vella con moño, o sea, según, se me pos, eu son actriz, o sea, eu póñome como queiras, porque ademais querían, como era algo natural, querían que fose sin... Porque ás veces nos vestimos, nos disfrazamos. Non, ven como a ti. Vale, pois eu fun como son eu. Eu creo que a que colleron é máis nova que a min, de todas maneiras. Pero consérvase peor, non? Pero é que é así, sabes? O sea, ten que ter... Eu teño 63 anos. Digo, 63 anos, xa non tes vida. Os personaxes xa non teñen vida. Eu sigo, bueno, aparte de que cando non sai outra cousa é onde tens que traballar, no teatro, pero que aí podo ser máis cousas, aí podo ter, pois na obra que estou facendo agora, pois sí, pois de repente, coño, que estamos vivas, que nos poden pasar mil cousas, de feito nos pasan. E por que non se contan? Pois o que decías ti, o sea, porque da menopausa non se fala. Non se fala nada. Cando eu tiña regla, e tiña 53 anos, e de repente morreu o meu irmán,
O día que morreu o meu irmán, a miña regla marchou, para sempre. Mira. Para sempre. E non deu señales máis de vida. Eu estaba facendo unha serie, e claro, empezou enseguida todo. As series na tele é xente moi nova, toda xente moi nova, que non entende nada do que te está pasando. Nada. E eu tiña un papel con moito texto, tiña que estudiar mogollón, e eu sempre, normalmente non tiño problemas co texto, pero de repente me empezaban o volcán aquí. E entón eu sabía que me estaba poñendo colorada, que me estaba sudando o bigote, que me estaba sudando todo, e de repente, corten! Belén, que ten ya sudando! E ainda me poñía peor, claro. E, joder, que están cortando por min. E, claro, todos me miraban así, porque suda tanto, se eu nunca sudara moito e tal. E viñan xa enseguida a maquilladora. El abanico, eu me cago en la hostia. E, claro, te sientes culpable. De repente falaba con vestuario, mira, non me poñades cuellos, non me poñades tal... Non me poñades medias, cheguei a poñer medias desas para aquí, para que non me apretase nada na barriga. Horrible, me daban blancos, era horrible. Pero a xente non entendía nada do que me estaba pasando. Nada. E entón empezas a sentir vergonza. Sintes vergonza de ti mesma. Sí, porque estás jodiendo unhas secuencias, ninguén entende, ti non entendes tampouco, porque cando vin que o meu traballo empezaba a joderse en ese sentido, eu pensaba, me van a echar. Por sudar. Claro, por sudar. Motivos. Porque me suda el bigote. Claro. Suda na camiseta. E fun a médica de cabeceira que teño aquí en Santiago, e a médica, claro, eu nunca os coitara falar destas cousas tampouco, non? E a médica díxome, pois non hai nada que hacer. Non hai nada que hacer, tens que aguantarte, xa pasará, bueno, muller, isto pasa, non será para tanto. Digo, tía, que me inutiliza o traballo. Dame algo. Non podo dar nada, porque claro, cáncer, non sei que, non sei cuánto. Pois non me deron nada. E eu xa teño 63, o sea, hai 10 anos que teño menopausia, e eu aínda sigo con sofocos. E con rollos de estróxenos, eu perdín tantos estróxenos, comentaba yo a miña amiga Yoli, e dice, joder, que veño do médico e teño 5 estróxenos. O sea, podo poñerlles nome aos 5. Viven comigo. Teño máis cans que estróxenos. Moi forte, eu pasei moi mal. Bueno, aparte, claro, toda loucura, joder, é que volves a ser adolescente, pero bella. Eres unha adolescente bella. Sí. E entón volves a estar... Ai, Manu, todo triste. E, claro, é horrible. E non sabes que facer. E cambia todo, cambia o teu corpo. A piel se estira toda. As tetas te caen. Bueno, xa non falo da cintura. Eu non sei vos, pero eu perdín a miña cintura totalmente. Cos estróxenos, Marta. Todo culpa dos putos estróxenos. Por que ninguén me dá unha terapia hormonal? Ninguén me dá... Iso falamos esta mañá, Claro que é preciso. Bueno, aparte de non falar bueno, agora estou collendo todo eu, a líbido. Joder. Coño. Que eu tamén digo, bueno, Belén, nada, xa follaches moito na tua vida. Non, porque, joder, e non é que non teña ganas, pero que teño dor. A min dóeme. Dóeme a penetración. Sequedad vaginal, que ven así de repente, pero que aínda que botes cousas, porque, bueno, hai cousas, pero a mí me dói. E, bueno, e teño moitos orgasmos, pero orgasmos de clítoris, non orgasmos... Bueno, nunca tive moitos orgasmos de penetración. Pero, bueno, que doi, eso tamén é un círculo vicioso, porque si doi, tamén tes menos ganas. Vale, tes ganas de outros amores, de outros tocamientos, de outras historias que se poden facer mil, pero dese, non. Isto estaba ensaiado na obra, non? Ou saiuche así? Non, na obra outras cousas. De clítoris non falo, non.
Pero do Tarisana. espello, sí. Do espello, sí. De cando de repente... A ver, é o que decías ti, isto é próximo á decadencia. Eso creo que é o Agora xa chungo. non, xa explicaron pola mañá Négome a escoitar Vale, iso. vale, pero é o que temos aquí na que cabeza. levamos que queda No, media vida Refírome, aínda. refírome a que quedan menos Eso anos construtos. dos que pasamos antes. Igual non? ¿no? No. Bueno, non o No, sei. mira. Non o sei, pero eu creo que ten moito que ver tamén con cando te miras no espello un día, e iso sí o digo na obra, eu un día me vin distinta. Sí. E foi un día. E Pero a partir dese xa todos. Belén, Pero un foi proceso o primeiro. sociocultural. É dicir, todo é cuestión do patriarcado. É dicir, son Tareixa Navaza, teño 77 anos e desde os 40 son menopáusica. Ela morreulle un irmán e estaba ca regla e desapareceu. Entrou na casa a miña nai que viña do médico e dixo: filla, é un morro. Miña nai tiña 61 anos e eu, coa regra, desapareceu. Creo que non hai unha menopausia como non hai unha regra. Hai tantas menopausias e regras como mulleres hai na terra. E somos produto do patriarcado. A nosa historia escribírona os homes. É dicir, cando ti tes a túa primeira regra e te dicen xa eres muller, pero antes que éramos? Un balcón, un armario, unha mazá... Bueno, eu creo que, como dixo el Gran Wyoming, mascotas, animales de compañía. Desaparece a regra e, claro, cando tes a regla, eres unha muller impura, que non podes estar na matanza do porco porque se estraga, non podes facer a mayonesa porque non chega a bon término, non podes regar as plantas porque morren, e diste igual, cando chega a menopausia, todo isto non é peor, porque cando chega a menopausia eres invisible. Pasas a ser unha señora sin atractivo sexual, que non pintas absolutamente nada. E eu creo que para que pintemos algo e signifiquemos algo, temos que coñecernos, querernos, valorarnos e pelexar. Todo o que son débollo ao movemento feminista. O concepto de vida, de enfocar desde a defensa da natureza e os nosos diferentes ciclos vitais, a mí me importa un bledo ter... É moito xenético, pero en eso estou como antropóloga Margaret Mead. Eu creo que a menopausia tería que ser unha resurrección e un volver á vida das mulleres. É dicir, estivemos de amas de casa, nais dos nosos nenos, a compañeira sexual ideal, estar de punta en blanco, non ter unha enruga, pero cando tes tempo para ler un libro, para descansar ou para mirar as paredes e queres facer un descanso. Chega a menopausia, chegas a ser unha muller, eu digo bella, con V, non de fermosa, reivindico o do cancro, reivindico a idade, me parece unha milagre ter chegado hasta aquí con ilusión, con enerxía e facer todo aquilo que cando estaba sin ser xubilada ou prexubilada non podía facer porque non me daba vida para máis. Entonces facer unha viaxe, reunirme con amigas, comer o que me peta, que non me importa que engorde 1 kilo, ir a facer xinasia. Ora teño que ir porque perdín masa muscular co cancro, entón vou a facer peso para pernas e brazos. Pero é que como vai a ser glamuroso, nin vamos a aceptar se estiven buscando. A menopausia é definida como por teóricas do feminismo, que resumen e buscan en historiadores e a idade crítica, o inferno das mulleres, a idade da desesperación, el principio del fin, a invisibilidade total. E eu, fronte a eso, pelexo, mentras teña vida, me poda mover e poda berrar. Creo que resurrección, innovación, apoiar a causas sociais que pensas que podes facer, intentar cambiar co teu pequeno grau de area o mundo,
dentro das nosas posibilidades, dar un abrazo. Os abrazos me parece o máis maravilloso do mundo. E que amigas e amigos te chamen e dicen oye, podes vir, porque ademais contigo a risa está garantizada. É dicir, o humor que non falte, quitar esas connotacións negativas permanentemente da menopausia, de que non existes. Un día eu vivo en Brión, a 14 ou 15 kilómetros de Santiago, e ao principio era moi valiente, me metía por sitios onde non había casas, nin solo árboles. E a última casa estaba unha muller así moi maior traballando na leira. E eu iba pola parte de enfrente e dije, nena, ven aquí. Bueno, eu vivo ali desde o 94, para que calcule desa idade, non? E me dice, e de onde es? Digo, de tal parroquia. E con quen vives? Soa. Ai, pobriña, que tristura. E entón, bueno, digo, vale, vou a seguir camiñando. E abaixai, que fun a estas torres de Altamira abaixo, e digo, mire, para que non se quede triste, vivo soa, pero non estou soa. Teño amigas, amigos. Claro, visto así, pero pobriña, estás soa. Bueno, vale. Na miña experiencia, comentei nun acto de un premio de Agapi que me emocionou moito a anécdota de Meryl Streep. Dice que deveceu toda a vida por facer a nova versión de King Kong e ela presentouse ao casting. E o produtor dixo que non tiña sex appeal, que non valía, que como se presentaba esa señora. Ese papel fixo Jessica Lange, pero fixadevos onde está Meryl Streep. Que pode facer Meryl Streep? É dicir, somos un produto que que idearon os homes. É dicir, si somos sexy, si eu traballando, ai, non faledes con ela que debe estar coa regla, está histérica. É dicir, que é iso de la histeria? Pero que la histeria xa no século XIX había médicos que decía que non é a extirpación do clíteres en África. Había médicos en Francia e en Austria e Alemania que decía para evitar a histeria que lles extirpen o clítoris. Pero como imos deixar as nosas ilusións, a nosa vida, as nosas experiencias en mans de señores que realmente nin se coñecen a si mesmos? É dicir, aquí están mulleres, preguntese pola mañán, había homes. Necesitamos que os homes vayan a estes actos para aprender. Había pois habería que poñerlle como... Sabes? Eu creo que teríamos que facer festas para celebrar a menopausia. Cando eres nova, estás co temor a quedarte embarazada, enfermedades. Que liberación poder ter sexo de calquera forma sin tener medo. Bueno, podes enfermar igual, No, eso sí. Claro, sí, no, eu dicía de embarazos non deseados. Quero dicir, é moi triste que xente moi nova, como se retrocedéramos no tempo e pasa nos institutos. A mí me encanta que o meu mozo, rapazas de 16, 17 anos, me rifen por levar mini xalla, porque mire alguén rapaz. Bueno, e a veces me dá unha pequena lavazada, pero iso demostra que me quere moito. Claro, estar permanentemente con estas teorías son tan negativas, eu creo que hai que poñer positividade en cada época. E conto dúas anécdotas do meu traballo. O que ela dixo de un director que me dixo, ese usted estupenda, pero vou poñer unha rapaza de minisalle que xa máis nova. Ben. Outro, un compañero de redacción que me dixo, cando eu debía de ter 50 anos, ti cala que eres unha galiña bella. Entón dixen, oye, pero facemos o mellor caldo, as galiñas bellas. Ben. E outro, cando eu entrei en televisión, foi o ano 73, cando Luis Mariñas veu a Galicia para montar aquel centro territorial que era a única televisión, que só estaba para mandar imaxes de fútbol, del Celta e de deportivos programas de Madrid. El quiso facer un informativo e programas que falasen da realidade total íntegra de Galicia. E entón, un realizador moi importante de Madrid que me escoitaba en programas para toda España, desde hora 25 hasta los 40 principales, dixo, oye, fala con esta señora, a ver si quere ir con esta muller, porque en la radio está moi bien para que te axude e tal. E entón, ele era moi tímido, Luis Mariñas, e falou comigo o seu pai, don Enrique Mariñas, que era un mestre da radio.
director de Radio Nacional, compañero de Matías Prats Pai, e entón me fixeron unhas probas, empecé a traballar con él ali. E a primeira vez que tiven que dar unha noticia para toda España, dixo, pois vas a dar isto. E entón, cando acabei, dixen, que tal? Oye, Luís, sí, moi ben. Pasado un tempo, dixe, ahora te vou a contar a verdade. A locución moi ben, expresaste moi ben, pero o Bermejo cos compañeros en Madrid estaba arrepiado, porque seixes vestida como unha monxa. Un traxe negro, con un collecito blanco en plan babero, claro, e aínda non chegara a televisión de Berlusconi, nin as mamás Chicho, que foi unha cousa nefanda para as mulleres que querían facer televisión. A mí me daba unha mágoa tremenda ver as compañeiras de Madrid en pleno decembro, xaneiro, con aquel frío, uns escotes que casi lles chegaban á cintura, espidas, cos nervios que xa che dá o actuar en directo. E digo, pero isto é tremendo. Este agosto leo en El País a Carmen Chaparro, boa xornalista, escritora, dice que viviu con medo toda a vida. Nos 2 últimos anos engordou 10 kilos. Non quería voltar á televisión, que se cuestionaba e se exixía tantas cousas que era non vivir. Eso non é posible, porque o que ti decías, primeiro eres a compañeira del calvo regordete, logo eres a muller, a filla, a aboa, e el gordete calvo sigue siendo el protagonista de la película, el protagonista de las noticias. E entón as mulleres estamos sometidas a esa delgadez destructiva, delgadez hollywoodense, que debe de estar con unha folla de leituga e algo de unha droga que as manteña en pé. Porque, claro, son cadavéricas. Si en pantalla que te engorda ves un fío con unha rupa encima, en persoa ten que ser horroroso. Nicole Kidman dice, me horrorizo e reniego de os arranxos que me fixen na boca. Es que as mulleres que se deixan, pero es que hasta lo hizo Robert Redford, que era mi sonrisa del cine, se fixe unha cirurxía. Non son, te sometes a... Admiro a Meryl Streep, admiro a Lola Herrera, admiro a Nuria Esper, que con pinganillo sin pinganillo, con 80 e tantos anos, siguen dicindo textos. Unha argentina moi de dereitas, pero que se chama Mirta Legrand, que con 97 anos sigue facendo un programa en televisión, conversando con políticos, artistas. É dicir, fagámonos feministas, fagámonos positivas, valoremos calquera etapa da nosa vida, non nos deixemos someter, fagamos aquilo que nos fai felices. Esa é a miña... Credes que avanzamos? Que hai unha diferenza, non? De 70 aos 150. Credes que imos avanzando ou para nada neste campo? Nos sigue afectando igual a mirada allea cando temos que mirarnos a nos mesmas? Nos seguimos mirando un pouco como nos miran os demais? É distinto para nós que para os homes? Eu quero pensar que a Tarexa acaba de facer un alegato cheo de sentido, realmente. Non ten sentido que esteamos aquí pensando en que a menopausa é a antesala da morte e realmente somos medio cadáveres. Porque non é verdade. E porque non aplica igual aos homes. A historia é esa. Realmente, sabes que hai algo de machista, está marcado polo patriarcado cando non é equivalente. E isto non é equivalente. Un home de 50 anos non está morto. Nos temos que reivindicar a nosa vida do mesmo xeito. Hai, por exemplo, realmente, nós temos, como decías ti, ou vella con moño ou mala leche, non? Realmente, os modelos ficcionais que se reservan para nós ou ben a boiña, unha boiña e tal, pero, bueno, eso, absolutamente acrítica, non? Moi dulce. Ou a boiña ou unha bruxa, non? Que son o correlato de nai puta, non? Estamos funcionando sempre nai puta, a boiña bruxa. Eso é a marxe coa que xogamos. Sen embargo, como podemos facer o discurso de outra maneira.
Por exemplo, Silvia Federici en Calibán da Bruja, ou así, realmente xa nos indica por onde van o camiño dos discursos, non? Ela fala de que as mulleres, que é xusto nas mulleres maiores onde hai maior relación ou maior importancia da relación comunal para opor o modelo capitalista. Esa idea da comunidade, que é o que acabas de decir ti, Tereixa, a idea de achegarnos, de quedar coas amigas, de facer comunidade, de facer grupo, que dixeches moi claramente e moi vehementemente. Esa idea de facer grupo está naturalmente máis nesta idade que na idade do fragor por atopar o teu sitio. Esta é unha idade necesariamente máis comunal. Co cal, aí hai unha vontade, un activo político moi importante. Un activo político que se xogamos pode cambiar todas as reglas do xogo. Por outra parte, hai algo... Tamén esta mañá, me parece que falamos da idea das hormonas, de como as hormonas, a ditadura das hormonas tamén, de algún xeito, nos leva ou pensa por nós. En gran parte, hai unha parte da nosa vida que estivo pensada polas hormonas máis que por nós mesmas, de algún xeito como alienadas nesa loucura. De feito, agora mesmo a fin da ditadura hormonal significa tamén descansar dos patróns nos que de algún xeito nos refuxábamos. De algún xeito, hai unha idea de víctima que está relacionada coa hormona. Non? Claro, que estou así, que subo, que baixo, que tal, que realmente... Esa idea da falta de... De algún xeito é un suxeito que non sabemos moi ben desde que posición enunciativa está falando. Alguén que está fluctuando continuamente, como nos fluctuamos tantas veces durante a nosa vida normal, na nosa vida hormonal. De repente, a liberación da ditadura hormonal significa tamén a liberación da presión normativa. Quedarnos fora dos marcos significa tamén unha posibilidade de repensalo todo e de actuar desde aí. Non hai que deixar de ter en conta isto. Podemos refacelo todo a consta de que teñamos unha posición visible. Necesitamos posicións visibles, posicións de poder para reescribir o mundo. E iso vaise dar, estás empezando a dar. Eu creo que sí que hai cambios. Mira, o que estás dicindo lembroume que decir, fíxate o que aforramos as menopáusicas en compresas, tampones e todo isto, non? Pero que somos un negocio desde que somos nenas hasta que morremos para a clase médica, para las farmacéuticas e para a cosmética. É dicir, eu non me opoño a que ninguén se opere, que faga os arranxos que queran na súa cara. Pero é que, como dice a outra, logo vou a unha festa e as miñas compañeras menopáusicas son todas como as caras iguais, están todas cortadas por un patrón. Estamos sometidas a un proceso horroroso. Cando traballaba en esa época de inicio de Televisión Española, houve unha época que tiñamos programación toda a tarde e eu tiña un día pola semana, entre outros, un programa dedicado á muller e dedicado á saúde. E pasaron, sobre todo eran xinecólogos, porque casi non había xinecólogas. E me reventaba cantidade, porque eles como que decían, pero como que unha regra doe? E digo, doutor, yo es que non me entero de que teño regra, pero teño amigas e familiares que se pasan 2 días na cama vomitando con tremendos molestias. Pois non, porque é un proceso natural. Non falemos, chega a menopausia, le faltan estrógenos para usted si quiere conservar la piel bien, tiene que parches, pastillas de por vida. Oye, hai un escrito da Organización Mundial da Saúde que di que os estróxenos que nos faltan
o que perdemos son suficientes para que fagamos unha vida normal. E eu entendo por vida normal, distingo ca capacidade económica. Todas as mulleres poderán ter unha boísima alimentación, facer algo de exercicio, facer viaxes, sair a cear con amigas e amigos, ir a bailar. Bailar é maravilloso. O da música e bailar, teño amigos da miña idade que van a clases de tango. O sea, que é fantástico. Pero claro, iso que eles decidan o que doi e que non doi. A violencia obstétrica, é dicir, as posturas, eu que non teño fillos, pero imagino que a postura, cando iba a revisións ginecolóxicas, e digo, pero claro, entiendes que la indiecita se ponga en cuclillas, se apoye en el árbol e poda parir con esa naturalidade. Estamos sometidas a un proceso que os salimos de aí e facemos unha revolución. Eu creo que o feminismo, ca ecoloxía, é un movimento máis revolucionario. É dicir, os homes terían que estar aquí, ser os nosos compañeiros de viaxe. É dicir, feminismo é a igualdade, unha sociedade máis xusta e igualitaria. E creo que, se chegamos a vellas como servidora e aínda nos podemos mover e ter voz, creo que deberíamos traballar para desmitificar esta historia de los príncipes que nos vienen a aplicar. Pero que príncipes? E os actores, é dicir, ali onde estamos, dar unha especie de pedagogía elemental de 4 cousas para que os compañeros non volvan a meter a pata. Contáballe eu a ela, se mo permite, unha anécdota. Claro, estou segura de que hoxe, eu, cando empecé en televisión, era a única que había, e entón non había esa cantidade de televisións que hai agora, que xa non significas nada, porque xa non sabes quen é quen. Pero resulta que cando foi o movimento ante OTAN, eu estaba no comité organizativo en Compostela. E en aquel momento eu mantiña unha certa correspondencia con Javier Sádava, que en aquel momento era un filósofo moi recoñecido e que salía en casi todos os programas de debate. E dixeron meus compañeros, oye, falate con Sádava a ver se ven a unha das conferencias. E Sádava dixo que sí, que viña. E digo, ai, pero me dá moito miedo volar, porque a enfermeira sempre me pregunta que era agua. En vez de azafata, chamoulle enfermeira. Bueno, e entón fun con Xosé Masa, profesor de matemáticas, que éramos do comité, a esperar ao aeroporto. E o tío, cando ven, me mira de arriba a baixo, en aquel momento eu levaba tacón, que ora nunca levo, non? Me mirou e dixo, tú eres Tareixa Navaza, así. Notelle na expresión unha decepción, porque pensou que se iba a encontrar Maricruz Soriano con piano sin piano, pero, non sei, un 80, espampanante, e digo, sí, bueno, despois maravilloso e tal, pero eso que notas de la decepción, esa configuración que teñen dunha presentadora de televisión, dunha actriz... Sí, oye, pero bien, quero dicirte que... Sí, pero eso se le nota, notello, el non dixo nada, faltaría máis, pero notello, digo, outro máis. Outra vaca no millo. Outra vaca no millo, efectivamente. Sí, a decepción é total, vamos, continuamente nosa. Máis que deles, que me dá igual, nosa. Eu creo que o que decías ti, se cambiou algo, se cambiou de unha xeración a outra, eu creo que non. A ver, estou completamente de acordo que esta, a revolución das mulleres, é a gran revolución do século XX e do século XXI. Creo que vai cambiar totalmente a sociedade porque isto xa é imparable. Isto é imparable. É unha pena que os homes, que te decía eu, que hoxe escoitei un programa na radio que decía necesitamos máis homes vos, que estén con nós, porque hai moitos, pero non saben. Outro día Millás, que me encantou, no de Broncano, que lle preguntan, ti que és máis machista ou máis racista, e dice, bueno, son como o jamón de York, non? O sea, podo ter trazas, porque todos os temos, pero hai que recoñecelo tamén, e hai que loitar por iso, e se queres, hai que loitar, e en nós está, o que ti dis, en nós está que isto siga cambiando, e que as rapazas novas, que hai moitas, moi intelixentes,
e moi potentes, que vayan por aí, que non se queden ca imaxe romántica dos chicos estos que, sabes, que son malotes, que a todos nos gustan os malotes algunha vez e é unha putada, pero é así. Hai momentos na vida que é así. Pero non, hai que saber e temos que estar a gusto con nós. E iso custa moito, porque temos mogollón de trabas por todos os lados e temos a traba do patriarcado, por suposto, a traba da publicidade, a traba da literatura, da televisión, da vida, dos compañeiros, dos xefes, de moitas cousas, pero temos que seguir aí e temos que facer cousas, pero facer cousas entre todas e estar xuntas. E eu creo que ás veces falamos de facer cousas e isto lle vai interesar á xente. Pois sí, vai interesar, porque somos a maioría, ademais. E somos persoas moi válidas que cando nos unamos e cando fagamos algo e fagamos un movimento total, en plan lexístra. De menopáusicas. Pois vamos a conseguir cousas. Outro día, mirando, eu vivo por ali cerca das Rías Baixas, co das orcas. Ah, sí. Sabedes o das orcas? Pois é maravilloso, porque as orcas son dos poucos animais que teñen tamén menopausa. Ah, sí? Sí, e é increíble, pero por que a teñen? As orcas, que normalmente vivirían 50, os machos viven sobre 40 anos. As femias viven ata 80, 90 anos e teñen menopausia aos 40 anos. Pero son as que van a centrarse en coidar as fillas e as netas. E van a ensinarlles onde está a pesca, onde está a caza, onde está a comida, onde os movimentos ecolóxicos, como poden facer. Elas vanse dedicar dende os 40 ata os 80 anos que morren a ensinar e a facer un grupo familiar superpotente. Me parece maravilloso. Eso a nivel colectivo... Eso fai que vivan máis. Ter a menopausia fan que vivan máis. A nivel colectivo está claro, pero a nivel así individual, vos falades cos vosas amigas de, pois eso, que falábamos, esta hidratación vai ben, ou porque eu que fui, hidratación, por exemplo, falábamos ti máis outro día, porque eu que fui pioneira na miña, no meu grupo, logo vas probando, e sí que cando chegan eu fui antes que as miñas amigas, entón sí que fui, bueno, eu xa pasei por isto, sequedade de ollo, sequedade de todas as sequedades, e vas dicindo, isto funciona, isto non funciona, non sei se se fala, ou sigue sendo ou falamos así como decían pola mañán que nos pasábamos a compresa casi como se fora droga, non? Da menopausa tamén falamos así como se estiveramos orquestando un atentado, ou xa se fala con máis liberdade no ámbito máis privado, que creedes? Eu cas amigas falo. Sí. Que a mellor na túa xeración falábase máis ou menos, ou bueno, tampouco é tanta diferenza, No, pero é que cando vamos evolucionando... decías, claro, que si se me vai aos 40 e casi teño 80, teño 77, levo a mitad da miña vida con menopáusica. Claro. Entón, bueno, e agardo que me dure moito máis. Ser menopáusica Hombre, honestamente. Vale. Pero non, eu creo que en aquela época é que, de verdad, non se falaba. Eu só falei cando conectei cas compañeiras do movimento feminista e con eles aprendín, para min foi unha lección de vida, o que aprendín do tema das mulleres, da violencia contra as mulleres, da visión patriarcal da nosa vida implantada por eles, e entón isto hai que cambiálo. E entón, cando digo, non podes dar amor se ti non te queres a ti mesma. É dicir, se non enches o teu saco vital de cousas importantes, non podes transmitir nin darlle nada aos demais. E creo que para quererte te tens que valorar, ter autoestima. Pois é unha arruguita máis, bueno, pois vale, maravilloso. Me pongo maquillaje e está, se necesito en un sitio, pero son enrugas da vida, das nosas experiencias que te dan expresión. E lo demás, pero tú... Digo, pois será genético, meu pai morreu con 82 anos, non tiña unha enruga, miña nai con 62 e parecía maior que meu pai, era 15 anos máis nova. O sea,
que tampouco, claro, como me vexo todos os días, cando me cepillo os dentes, digo, pois me parece que estou igual que ayer, e sigo, pero claro, a xente que leva tempo, é dicir, co cancro, o meu pelo quedouse blanco, non me pinto nin as uñas, digo, la química, la menos posible, o meu corpo, pero te quero decir que é lei de vida, é un ciclo vital, pero das orcas, que non o sabía, me parece maravilloso. Antes a nosa vida, os fillos eran da tribu, non? Eran os avós, os pais, os tíos, os primos e os veciños. Ahora son familias monoparentais, o traballo non te o permite, é completamente diferente todo, non? Pero creo que hai que reivindicar, protestar e en actos públicos decir, oye, estou viva con ilusións e con enerxía, que menopausia e tú se dice andropausia? Andropausia, sí. Andropausia, como vamos? Vos sí que estades moi histéricos de cando en vez, Falábades, porque pola mañá plantexábamos ese debate se o feminismo tamén foi un feminismo maioritariamente para mulleres mozas ou tamén houve unha mirada feminista sempre cara ás mulleres de máis idade? Porque ás veces parece que hai tamén certos movimentos feministas ou certas reivindicacións feministas. Na miña época, e cando eu estaba en activo, había mulleres de todas as idades. Refírome máis na loita, Pero fíxate a poeta analfabeta, Luz Fandiño. Que conexión a muller ca súa idade, ca xente máis nova. Non me refiro tanto a se había mulleres maiores no colectivo, sino se o colectivo sacaba a luz problemáticas das persoas maiores ou... É que eu creo que agora, antes falábamos de cousas positivas, non? De como se moven os mercados positivamente. Tamén podemos falar de cousas negativas, non? E agora. Eu creo que estamos diante de varios paradoxos, non? Unha situación paradoxal. Por unha parte, nos compramos o anuncio Benetton, non? Que hai un chino, un negro, un gordo, un flaco, tal, un maior, diversidade, non? Ese é un marco discursivo que nos, como sociedades capitalistas avanzadas, mercamos, non? Outra cousa é que iso sexa simplemente un marco e que, por detrás, esa mesma sociedade postcapitalista avanzada que está dicindo que está ben respetar a todas respetar a diversidade, non? E ser o máis inclusivo posible, está dicindo, por exemplo, a xente nova que se opere estéticamente a partir dos 14 anos, non? E que está bien tener diferentes tallas e no tal, pero mejor que estés delgada. E mejor que seas máis blanquita. En realidade, esos valores están detrás como nunca, porque como nunca as nosas adolescentes están sometidas á tiranía das cirurxías estéticas xa, que é un fenómeno que nunca percibíramos. Significa que o sistema é moito máis pernicioso e moito máis perverso e está realmente chegando dunha maneira moito máis forte. Co cal temos esta esquizofrenia, non? Un discurso moi inclusivo e unha práctica cada vez máis terrible e máis culpabilizadora da idade. Porque detrás está a aporofobia, o odio o pobre, o inmigrante e o vello. Eses son os valores reais cos que está funcionando o poscapitalismo agora, aínda que os disfraza de boas intencións. E detrás de eso está o transhumanismo, porque o transhumanismo e Elon Musk, por certo, todos tíos, que é curioso, que a historia do transhumanismo, a maioría das teóricas son mulleres, e de feito empezou coa do manifesto Cyborg, con Donna Haraway, non? Realmente, hai un predominio de voces femeninas temos a Rosy Braidotti ou a de Derrida, bueno. Germaine Greer, esa ya é moi anterior. Falas de épocas actuales. Paul Preciado, hai unha xudea americana escritora, que
quen? Hannah Arendt. No. No, sí, Actual. as súas novelas que me Sabes encantan, que é maior e Sí. fala do edificio, dos veciños, de súa relación, Esa, do fillo, esa, que non me sai o nome. Vivian Gornick. Bueno, Claro, Gornick. bueno, agora non me sai Ahora o nome tampouco, pero bueno, en fin, a cuestión é que agora mesmo, hai moito transhumanismo, liderado por pensadoras mulleres, e, sen embargo, quen está practicando transhumanismo son a xente con pasta, os donos das grandes multinacionais. Elon Musk como referencia, por exemplo, non? Jeff Bezos. Son as persoas que están facendo agora mesmo posible as grandes saltos cualitativos na nosa sociedade, na nosa maneira de concebir a vida, a bioloxía, non? Porque realmente estamos agora mesmo pensando, que en breve vamos a saltar 30 ou 40 anos, vamos a ampliar a un rango enorme a nosa vida, e unha das cousas, por exemplo, que se di, que o que decíamos esta mañá, os transhumanistas queren que a regla deixe que a menopausia deixe de existir, que nos poidamos a carta ter fillos cando queiramos. Esa é a realidade, que vamos cara a un mundo que se mestura o corpo biolóxico co cibor, non? O natural co artificial, co cal a belleza aí sobra. É un concepto que xa non ten cabida no mundo do futuro, en bioloxía, porque estamos intentando burlar as leis da bioloxía, e probablemente o consigamos. Co cal, esa idea de reivindicarnos maiores choca contra esa idea de eternamente novos, que é a que estamos comprando en realidade, non? Para as próximas décadas, creo. Pero fíxate que todos esos apoiando a Trump, imagínate que futuro claro, robótico nos espera, claro. non? O da publicidade, gustoume o que dixeches de Benetton. Pero fíxate que hai que indagar en esa idea que venden de igualdade, de un mundo feliz, sin etnias, sin ricos e pobres. Bueno, Benetton, igual que Levis, teñen media Argentina, media pampa deles, votan os indígenas, é dicir, empezou Macri, está facendo Milei, é dicir, quen está detrás de todas estas marcas? É arrepiante, para min é tremendo, é dicir, non só os nativos deses territorios, senón aqueles que protestan e que son desaparecidos, como cando las dictaduras militares. Sí, exacto. É dicir, e o da publicidade sí que fomos mellorando, pero na miña época, cando empezábamos no feminismo e facíamos estudios de como era a publicidade, a muller valía, é dicir, exuberantes para vender desde un perfume, unha moto ou unos calzoncillos para un tío, pero eu me lembro aquela cosa tan arrepiante era de un produto de limpeza que era unha mesa de unha gran empresa, el Consello de Administración, a señora se ponía un tal e pum, se deslizaba la presidenta del Consello. E digo, pero esto Tú pasas el pronto e yo paso el paño. Imos aproveitar aí que hoy... É dicir, a publicidade, agora xa como está máis... se frenan cousas. Bueno, pero ainda lle salen cousiñas que non se dan conta, pero sí, pero agora a lavadora poñen eles. Sí, bueno, pero Recollen e as mulleres entramos no show. O plancha. Sí. Imos aproveitar que Luz aí fixo unha intervención porque temos 15 minutos, porque ten que ir todo o mundo a Cronopios, que vai a presentar Inma López Silva o seu libro Porque Asunta, que ten moito que ver tamén coa visión que hai na sociedade das mulleres e de todas as que estamos, non? Que senón as cousas serían distintas, e como temos que ir en 15 minutos, pois queríamos abrir unha quenda de intervencións tamén do público, se queredes facerlle algunha pregunta ou queres compartir algunha reflexión ou facer algunha pregunta a algunha das nosas convidadas, está Inma e Luz tamén. Bueno, eu só quería facer unha pequena reflexión a raíz desto último que estabas dicindo, porque
porque creo que este doble discurso, non, de que imos cara a eterna mocidade, non, que é a aspiración, parece, da humanidade desde que saiu das cavernas, non? Con este doble discurso sobre a idade, creo que ten moito que ver tamén co feito de que é a primeira vez na historia que as persoas formadas e con capacidade para facer o contradiscurso chegan a vellas. Especialmente as mulleres, non? Entón, eu levo dándolle voltas a isto desde que a principio desta mesa dixo Xina que non había referentes literarios. Escrita. Nós non temos referentes literarios maiores, non? Digamos que se quedaron aí nas que eran as nosas referentes literarias, pero a xeración seguinte a nós, como escritoras, non ten referentes literarias novas, non? Maiores. Dá a sensación de que estamos chamadas a ser nós, non? As referentes literarias das mismas rapazas as que o sistema editorial pode competir connosco, non? É unha cosa moi perversa, porque claro, non nos poden ver como referentes porque ainda somos demasiado próximas, pero ao mesmo tempo xa non hai referentes. Entón, se supón que o discurso arredor da idade, arredor da menopausia, arredor destas cousas nosas, non? Que por primeira vez na historia imos poder facer, somos as responsables de facelo, pero o sistema non nos vai deixar facelo, porque somos demasiado perigosas, non? Ti mesmo decías, somos nós os que podemos facer esa revolución, pero está todo pensado para que non o fagamos, non? Para que sigamos sendo invisibles. Non eu non sei ata que punto estamos caendo na trampa, non? Porque eso, montamos unha xornada sobre a menopausia que en realidade é unha excusa para falar de todas estas cousas, pero bueno, non estamos moitas, non? Se supón que temos que facer a revolución as 25 persoas anotadas aquí, temos un problema, non? E o problema é justamente ese, que temos a capacidade e a voz, pero temos unha lousa, que isto xa non é un teito de cristal, non? E que todo vai orientado a que nós non teñamos voz. O sistema editorial córtanos as canles en canto pasamos dos 40. E a máis cada vez máis, curiosamente, non? A sensación de que tiñamos unha serie de cousas conquistadas porque empezamos moi novas a escribir e eso se corta. Non lle interesa nin o sistema editorial, non lle interesa tampouco a prensa, é dicir, que somos moi perigosas, somos moito máis perigosas do que nós mesmas criamos. Eu creo que pasa un pouco en todos os ámbitos, non? Por iso a obra que ides retomar agora tamén non houve ningún intento porque esa obra bueno, agora sí, non? Pero canto tempo despois 3 anos todo o que toca, non? Este discurso bate de fuciños contra un esquema que para o que é moito máis conveniente unha mocidade moito menos formada, moito máis plana e moitísimo máis polarizada, non? Entón, bueno, creo que está ainda por ver, non sei. Eso é esta reflexión. Bueno, eu quero dicir que é un privilexio, unha honra e unha maravilla estar vos escutando, que son moi grandes, as 4, e que unha pena, unha mágoa absoluta que isto non estea máis. Bueno, creo que logo se vai a colgar, non? Sí, O sea, xa que estaredes aí para escoitarvos sempre. Claro. Pero que fantástico escutarvos, realmente fantástico. E a propósito do alegato de Teresa, que é o que dixo Xina, eu quero agregar que tamén pasa, ademais do culto ao autor e a autora adolescente, que sempre, de toda a vida, en todos os ámbitos da arte, sobre todo se termina en no, mellor, tamén ocorre que hai mulleres alucinantes que estiveron toda a vida facendo cousas alucinantes e que non abriron, non? Entón, como din as feministas argentinas agora, que se non ven, viron aí a mitad para darlle o que se chama os Cervantes, cando tiñan 14 anos, a Circe Maya, para darlle o premio, creo que foi o Reina Sofía, a Angélica Orrixen para darlle o premio Clarín de novela con 85 anos, e a mía non, para darlle o Nobel, tamén, pois, nunha idade ben madura, non? Porque tardan moito iso.
E ademais hai un pouco a sensación que se de repente se lle dá a unha muller, por exemplo, as outras galegas, non? Que xa, bueno, isto toca máis, pero xa, bueno, xa está, xa lle demos a unha, ahora podemos volver a darlle aos señores, non? Ou algún tipo de xornadas que, bueno, hoxe mesmo había unhas xornadas que a mí me pasma, digo, pero que o fan? Para que retuiteemos as feministas e darlle publicidade? Porque de verdade que hoxe había unhas xornadas organizadas pola Xunta de Galicia sobre municipalismo, eran todos señores. Sí. As persoas ponentes eran todos señores. E logo estaba toda unha directora xeral presentando unha mesa de todos señores, que logo creo que como houve así un pouco de revolución, chamaron a un par de alcaldesas, creo que a Leticia que dixo que non, pero que decir, un momento que xa hai mulleres alcaldesas técnicas municipais e tal. 2024, hoxe precisamente, era unha palestra da Xunta de Galicia de todos señores. Entón, a mí é algo que creo que fan a mantenta para que nos os retuiteemos, porque senón, para como método publicitario, porque non me cabe na cabeza, aínda que sexa por ese cupo. Pero isto pasou hoxe, pero normal é que haxa unhas xornadas con unha muller presentando ou dúas, outra nunha mesa redonda, unha charla xa ten que ser unha cousa eso, de mulleres, non? Menopausia, xardín, tal. E xa está o cupo e entón xa podemos meter señores. Ou, como decía outro día tamén Xela Patricia, a cantante, que pasaba mesmo nos festivais, chamaban eso, pois fillas de Casandra, que son maravillosas, tan xugueiras, que son maravillosas, bueno, xa metimos algunha muller, agora xa podemos programar o que queremos, que son señoros, non? Non sei se tenes esa sensación de que seguimos sendo, o sea, que o avance foi de ser invisibles a ser cupo, pero non estamos aínda valoradas, non sei se vedes así, sobre todo, non sei, Belén, ti que estás aí máis tamén os vedes, non sei. De ser cupo, sí, claro, non sei, eu sigo dicindo o mesmo, volvo a falar sobre todo de aquí, sobre todo, porque aínda que fixen cosas fora, pero aquí especialmente casposo, todo, sí, é certo, non sei se a xente da tele galega bueno, iso estaréis agora legislando. Unha merda todo o que facemos e, sobre todo, que hai unha censura da hostia para guións, para historias, cando de repente presentan, e me consta que hai moitas cousas presentadas con temas interesantes, que o mellor en outros sitios collerían, aquí xa é inútil presentalos, non? Por iso agora se vai máis xente ás plataformas e tal, porque é máis doado, non? Pero sí, eu só recordo de series nas que eu traballei, eu creo que a única na que éramos protagonistas mulleres normais foi en A vida por diante, que éramos cinco viudas do mar e éramos normais. Bueno, normais, a mí me tiñeron de negro, porque unha rubia non pode sufrir. Non pode ser viúva do mar. Así me dixeron. Así, As rubias non sufren. Me poñían aquí tal, me poñían ali cual. Isto é pa camiseta, E tardaron en collerme porque o casting había que ir de negro, casting porque éramos viúvas. Entón había que ir de negro e eu, como estaba aquí, non sei que, non tiña nada negro. E entón fun cun vaqueiro e unha chupa de chándal negra, desta con capucha. Non é moi señora de pueblo. Cando eu estaba vivindo en Cesantes e eu paseaba polo muelle e vía todas as mulleres de mariñeiros facendo el running pola noite e con su rímel e con sus cousas, pero a miña nai nunca vistería así. Vale, pois moi ben, pois nada, morena e feita un asco. Refírome que non hai historias, aquí non se fan historias para mulleres. Fanse para homes e o que dixen antes, bueno, pois unha novia que este buena, unha muller que xa, unha esposa que xa da igual como este, e unha amante que este buena e abuelas. Eu agora son unha abuela. Pero en que país vivimos? Pois en este. En este. E eu de repente flipo con Inglaterra, o sea, con Reino Unido, con Estados Unidos, cando de repente vexo a mulleres fantásticas que teñen poder, porque elas teñen poder, cando chegas a un estatus
Judi Dench, Helen Mirren, Kate Blanchett, Julianne Moore, que ten os mesmos anos que a min, e acaba de estrenar 2 películas como protagonista. Aquí imposible. Pero, cariño, aquí estamos nun país gobernado, hagas un paréntesis de apenas 4 anos e 2, por unha forza política donde as súas mulleres, as mulleres desa forza política, cuestionaban que houbera un 60-40 consellos de administración en empresas, en compañías de teatro, 60 homes, 40 mulleres. E les parecía unha aberración e decía, no estamos por el cupo, la gente tiene que llegar por mérito. Y decía, chica, por mérito, pero si están los parlamentos llenos de tíos tontos, ¿qué mérito? Pero poderemos estar mulleres menos capacitadas tamén nos sitios, ¿no? Claro, y eso es una reproducción permanente. ¿Qué me vas a contar deste país donde te censuran permanentemente, donde non existen? Es decir, o que poñen non é nin a Galicia tradicional, rural, mariñeira, nin a Galicia moderna. É que non sei que país están destrozando todo o público e todo o país. Es que eu defendendo, e perdonade a personalización, a Manuel Fraga, porque por menos era culto e inteligente, pero estos, de onde saíron? Parece que é un sobre de sopas. Hai unha frase moi boa de Tareixa que dixe un día, eu sempre uso, sempre te cito, si, que ten que ver co que acabas de decir, que un día dixeches nunha palestra que coincidimos, dixeches ti, o día que haxa tantas tontas como tontos nos parlamentos, poderemos falar de igualdade, non? Claro. Porque parece que hai Poñer a un presidente que lle preguntan en plena campaña que programa de televisión ve usted e non ten a dignidade de poñer un programa da TVG ou unha serie e dice First Dates. E digo, Dios mío de mi vida, terra trágame. Sabedes que é ese programa de Telecinco que van, normalmente son xente que quere ser actor e non consigue, van ali e a ver si ligan con uno, tienen sexo por lá, e dicen, no, non me gustou, non quero repetir con este. Eso es lo que ve el presidente actual deste país. Entón, que lle vamos a pedir? Pero é verdade, porque sempre din, non, pois el cupo, porque as mulleres que teñen que chegar, que sexan boas, de verdade, claro, como se eles foran todos boísmos. Hai unha pregunta aí. No, pero perdona, para remeter, que isto non só é un problema da dereita, as mulleres tiveron que traballar de esquerda nos sindicatos e nas súas organizacións políticas para dignificar o seu papel como mulleres, que non pensades que, é dicir, era moi antifeminista, homófobo, partidos de esquerda, houve que facer un labor de zapa que non te digo. Eran. Bueno, pero digo para que non solo carguemos a culpa con los del sobre de sopa. No. Perdona, Unha cousa moi rápida, grazas ás 4 por organizar isto, ademais. Nada, é unha cousa moi pequena, porque estou de acordo con absolutamente todo, creo que ademais patriarcado e capitalismo son exactamente a mesma cousa e por iso nos usan para que compremos, gastemos e intentemos estar ben cando xa deberíamos de estar ben, non? Se tes cartos no banco para vivir e máis ou menos xente querida, pois xa, e saúde, non? Pero sobre todo, se nos toca de ter o cupo, pois collamos o cupo, cal é o problema? Cando teñamos un cupo tan grande que xa non poidan entrar, terán que ser os outros que collan un cupo, non? Digo, aproveitemos o noso cupo, porque, e ademais, Galicia é terrorífica, pero España non é moito mellor. Por desgracia, eu estive nunha serie en Madrid que me puxeron, o meu mozo era un cantante guapísimo, non era nin actor, e as maquilladoras non entendían por que me puxeran a mí con él. As maquilladoras, que dices, hombre, sabes, se xa empezamos por aí, mal vamos, non? E logo estive nun curso de guión, que todos eran rapaces de 18 anos, nun instituto, o sea, estive moitos meses ali, e eu estaba levantando a mano permanentemente porque todos os guións dos rapaces eran terroríficos, Era la madre de... E eu, pero vamos a ver, chavales, as vosas nais como viven? A mí vive en Estados Unidos. Eu, joder, pois que fai en Estados Unidos? Algo fará a tua nai que non será estar na casa esperando polo teu pai, non? É que non asocian. Aquí houve unha dictadura e aínda non pasou. Fixeron moi ben o seu traballo e nós somos todavía o produto, por desgracia. Nada máis. O franquismo se nos está pasando moi longo, non? Que din. Algún, sí, non? Non sei, presidenta, coordinadora. Aparte de daros as gracias porque foi magnífica e deciros que a mí me chegou alguén que nos están vendo en streaming. Dicindo que parabéns, parabéns, o sea, que somos máis que as que estamos na sala, que a respecto das cuotas, claro, pero que además
bueno, por lo menos as defendín, que as defendimos aí con moita forza en todos os espazos, Claro. pero despois é que somos intercambiables. No tema das cuotas, claro, é que en esta tiranía da mocidade, que, claro, lo da literatura, fíxate que non caera, ainda que eu sempre pensaba, pero que pasa que ahora sempre son rapazas novas outra vez na literatura, e iso é moi rendible, constantemente non, hai que desaparecer, hai que ser intercambiables, porque é unha forma, bueno, que estén mulleres, sí, claro, que estén mulleres, pero que as mulleres non teñan reconhecemento en ningún dos espazos, nin tan sequera, se me permite, ainda que estamos en esta casa e con todo o esforzo que fai o Consello dentro da cultura, porque cando se pensa masculinizada. É así como a pensamos, ou polo menos co recoñecemento. E claro, unha parte importante está na menopausa, que é así como un concepto do Estado, pero que é a vellez, é que as mulleres non é que seamos invisibles, que aí xa somos que dan medo, ese concepto de literatura está presente. Nas, bueno, vemos en todos os ámbitos, incluso nos máis abstractos do pensamento. E a verdade é que é unha mágoa que vea tan poucas compañeras, que eso significa que moitas seguramente que están traballando, pero que o feminismo temos que debatir, temos que escutarnos máis, temos que debatir, porque parece que temos o pensamento construído, pero que o patriarcado non acouba nunca. E cando consigues unha cousa, queda por outro lado, e eso, ten moita capacidade, parece menos, para sempre estar, bueno, pues eso, intercambiando, facendo novas cousas, tal, e parece como que estás como agotada, ¿no? E recoñecernos, porque a veces nos mesmas recoñecemos pouco, pues as mulleres que nos precederon, por exemplo, que está aquí a presidenta do Consello, que moito porque é un símbolo da cultura galega neste momento. Fundamental. E que deu unha transformación completamente ao Consello e que para nós pues un modelo. Entón, recoñecer os modelos que temos e valorarlos, porque que senón, que vamos a deixar as máis mozas que, como diera, lles veñen unos compañeros con unos guións que telita, que pensamos que os educamos moi ben os rapaces e non sei, bueno, que cláusula presidenta. Creo, xa pola mañá dixo Carmen que o tema de hoxe, que era a menopausa, era inseparable do tema da idade, non? E de feito, pois demostrando ao longo do día, moi ben, por outro lado, que realmente o tema da idade era o tema que englobaba todo e que máis nos estaba preocupando, non? E eu xigánimo de tamén afondar neso, porque logo volverei outra vez a menopausa, eu quería tamén botar algún tipo de reflexión que atempere o vosso problema coa idade. Vamos a ver, cando ti tiñas 20 anos, Ana María Matute, que é probablemente a máis bella de todas as que citaches, tiña a idade que tes ti agora, máis ou menos. Repite o que acabas Ana María Matute. Sí, cando tiña 20. Tiña sobre 20 anos, Ana María Matute 50. Agora, o sea, non era unha anciá. Xa, claro. Era unha señora que daquela tería 60, máis ou menos, anda arriba e abaixo, e que desde a perspectiva dunha rapaza nova de 20 anos era unha bella. Como nos agora, Xina. Que dirás, ten agora para xente. Pero que non somos o seu referente. Non, claro, pero pero quero dicir que hai, eu creo que o positivo do asunto é que socialmente, non só por parte das que teñen 17 ou 20 anos, non socialmente, hoxe vos non sois unhas vellas. Pero hai anos erades unhas vellas e correspondíades ao estereotipo da vella. Entón, hai claro que hai referentes escritoras, hai Soledad Puertas, están moitas outras, que teñen moitos máis anos, pois a propia Rosa Montero, que bastantes máis anos que a min, quero dicir que hai tamén, pero non as vemos tan vellas como serían antes outras máis novas que elas. E iso é positivo, non? Pero eu volvendo ao da menopausa, eu pregunto, vamos a ver, estamos falando de moitas décadas de vida, decía de vos antes, hai moitas entradas de idade distintas de menopausa, outro con 40, outros entran con 60, outros con 50 e tantos, que sea, pero sempre moitas décadas de vida por diante. De mulleres intelectualmente activas, físicamente activas, sexualmente activas en todo, salvo que non teñen regla, non teñen fillos.
iso en que nos empeora? Claro, quero decir... Pero eu non creo que en ningún momento sexa malo ser menopausa. No, claro, pero quero decir, pero sí que socialmente Temos que convencernos a resto. moitos, Socialmente, sí. Claro. moitos calificativos negativos que se asocian coa palabra menopausa. E entón, aparte de que nos loitemos contra o idadismo en todas as súas manifestacións, tamén había que loitar contra esa caracterización negativa da menopausa, que é absolutamente disparatada, absurda, a científica, vai en contra da propia experiencia vital. Entón, seguro que saímos aí afora e haberá unha porcentaxe alta de homens e mulleres que pensen na muller menopáusica non é unha muller sexualmente activa. Que non vale como compañeira de viaxe, porque resulta que non debe ter ni siquiera un impulso sexual. Entón, que rodeanos de características negativas que son falsas. E contra iso hai que difundir coñecemento. Coñecemento verdadeiro, coñecemento científico, coñecemento da propia experiencia. Hai que falar deste asunto, que non sexa un tabú, e colocar o debate nos tempos en que ten que colocarse, e colocar a preocupación que nós podemos ter sobre as consecuencias negativas desde o punto de vista físico. E falabas moi ben antes, que afectan ao traballo, etc. Nas preocupacións dunha clase médica que ten que dar unha resposta real, non como unha doenza, senón como algún recurso terapéutico para superar as inconveniencias que pode provocar nun sector amplísimo da poboación durante moitísimos anos da súa vida a situación menopáusica. E eu creo que iso é algo que nos debe animar a intentar cambiar as cousas. Pero por iso hai que falar, por iso temos que dicir si estamos contentas ou non estamos contentas, si estamos enfadadas ou non estamos enfadadas, si estamos indignadas ou non indignadas con esta situación. Porque tamén a idade está moi ben para 1000 cousas, e unha das 1000 cousas que ten é que podemos decir estou enfadada. Estou enfadada de como se está levando todo isto. Estou indignada con toda esta xente. Estou indignada con este sector, e este, e este, e este. E se teño problemas de sofocos, quero dicilo. E que non teña vergonza. E se teño problemas de relación sexual, quero dicilo. Unha muller, igual que cando arregla, pois podes ter dores, podes non telos, podes leválo dunha maneira, leválo doutra, pero hai que falalo. Hai que falalo, e falalo entre nós e aos homens, que saiban o que é. E a xente nova, que saiba o que é, porque se van a topar con eso. Isto é algo que temos a mitade da poboación e que vai estar implicada a outra mitade da poboación. Non entendo este... Bueno, é que todo son trabas, desde sempre. Desde que nacemos, todo son trabas. As mulleres. Ben, pois nada, eu creo que quedou clara a importancia de falar deste asunto e por iso queríamos agradecer de novo Ela está moi cabreada, pero é maravilloso. Cabreada. E que ser muller Pero é porque non ten maravilloso. estróxenos, E hai que ser reivindicativa desde que podemos falar hasta que nos meten no féretro, nos incineran. Pois claro que sí. Sí, é un momento de decir... Independentemente que nos digan unha histérica, pois é lo mismo, es que viva a tolería, viva a histeria. Estou aquí. Son vehementes. Exactamente. Apasionada. É máis chulo, E hai paixón. Pois Gracias. moitas grazas. Charo, gracias, e noraboa. É dicir, Charo, teño que dicila que a coñezo desde hai moitísimos anos, e Rosario, eu chamolle a Charo, pero Rosario Álvarez é unha pioneira, rompeu moitas barreiras, desde a Facultade de Filoloxía, do ILGA, do Atlas de Galicia, da Real Academia e aquí do Consello da Cultura. Gracias por estar aí e pola tua amizade. E gracias, Carmen, que a ti como se te vise todos os días, como te leo en el Nos, pues casi como se te vise todos os días. Grazas. E por estar con estas compañeras maravillosas. Grazas as tres.
Encantoume estar con